En fin, temos que dar unha pinceladiña tamén de actualidade, de novas tecnoloxías e de videoxogos. Sí, porque esta semana en San Francisco estás a celebrar o Games Developers Conference, unha feira de videoxogos, e os que estiveron de Superfesta foron os de Sony, porque por fin lle puxeron nome a un novo dispositivo que va a lanzar para PlayStation 3, que lle van chamar o PlayStation Move, que vai ser unha, dicindo así un poquinho rápido e mal, unha copia do mando da Wii. Vale, non. Eles din que non se parecen nada, pero eu mesmo, son un mando para cada mão, o que pasa é que a maiores metenlle unha cámara á consola, e así ten máis precisión todo, porque a consola non só sabe se estás movendo o mando para arriba ou para baixo, senón que saben en que parte da habitación estás, e fai uns cálculos máis tridimensionais, por decirlo de alguma maneira. Aí está o invento. Que ten a PlayStation 3 non a Wii. Unha serie de xogos que actualmente só había en Wii, pero agora vai non saber en PlayStation 3 cos vos gráficos que ten a PlayStation 3, o que moitos agradecen. Vai chegar no outono, polo que este Nadal vai estar moi rifado, porque Microsoft tamén... Non haberá aí problemas de patentes, de copyrights? Polo momento parece que non, porque a tecnoloxía é bastante distinta. O que sí que hai é bastantes críticas pola forma do dispositivo, porque moitos din que ten pinta de xoguete sexual, e iso tamén é un problema comercial. Bueno, unha lámpara sí que parece. Hai que miralo. Unha lanterna parece un pouco. Hai que miralo con mente bastante suxa para... Sí, desde logo, ve sexo por todos os sitios. Pero bueno, que o detalle que este trebello supostamente vai funcionar moi ben na temporada, e o que vai haber é guerra cos de Microsoft, porque na consola de Microsoft van sacar outra cosa semellante de control de movimento, pero sen mando. Só coa cámara vai detectar o que é o movimento do usuario, que chaman, actualmente ainda non ten nome oficial, porque é o Proxecto Natal, que os desenvolvedores son un poquinho brasileiros e puxeron o nome de Natal aí no medio. E así, pois, este sistema, coa cámara vai saber como se move o xogador, entón vai haber aí a guerra de que queremos? Un mando co que podemos xogar coas espadiñas ou apuntar unha pistola e cosas así, ou queremos, en cambio, movernos libremente sen mandos? Que triunfará no Nadal? O que vai fracasar é a persoa que teñamos ao lado cando xoguemos, que vai ter que andar sempre protegido, non vai ser que lle demos un guantazo. Un golpe, iso pasa moito coa Wii tamén. En fin, bueno, pois esta é a novidade que nos trae a PS3, a ver que éxito ten. A mí recórdame máis ben o micrófono, ou unha lanterna, ou non me parece nada sexual. A xente está enferma. A xente só ve... A xente ve o que quere ver. A xente ve o que quere ver, non pode ser. Bueno, Marcos, moitísimas grazas, Vémonos o venres da semana que ven, non? Para o seguinte, logo. O seguinte, que o venres non hai programa longo, que dicimos nos, hai programa versión breve. Ti xa estás aí aproveitando, pero non tens que traballar o venres? Non, traballo na Semana Santa. A que lle tocaba? A ti? A min? Ou a Laura? Non sei. Xa non me acordo. Agora non sei, eu seguro que non. Ti non? Esta aproveita a mínima para escapar. Que envexa nos dá. En fin, pausa para publicidade e seguimos novos días, veña.